As conselleiras de Medio Ambiente Ángeles Vázquez e Mar Rosa Quintana deron a coñecer esta mañá o proxecto de recuperación da praia sonense do Cruceiro. A actuación ten como finalidade poñer en valor a zona entre o Espigón, a Avenida de Galicia e o Parque, mediante o fomento e consolidación das dunas e a organización de accesos ao areal, a través delas. A Xunta prevé sacar a licitación xa ao longo deste mes de maio, aínda que as obras comezarán a executarse despois do verán, co fin de non crear molestias aos usuarios do areal durante a tempada estival. E como pensamos nos veciños, a obra sairá a licitación este mesmo mes, pero non comenzará ata que remate o verán, porque a xente ten que seguir disfrutando dos espacios e non queremos ser un inconveniente, sino todo o contrario. O que queremos é ser unha oportunidade que nos brinda este fantástico territorio e que, que conseguiremos ter esa praia urbana, pero ao mesmo tempo natural, donde mimemos, cuidemos e fagamos sostibles o territorio. Pola súa banda, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, destacou a importancia desta obra de recuperación da praia, un exemplo, segundo ela, da aposta que fai o goberno galego polo fermosismo e o respecto polo medio ambiente. Creo que o exemplo que estamos a trasladarlle hoxe a toda a sociedade e aos veciños de Porto do Son é ese exemplo de cando se traballa en conxunto todos os departamentos da Xunta de Galicia se consiguen cousas en positivo. A verdade é que neste caso nos faltaba esa integración da playa no casco urbano, esa integración que fixera que as obras que se fixeron nun momento determinado que interrumpían o acceso natural a unha playa, hoxe poida ser un elemento máis de integración. E esa campaña de fermosismo que está levando a Consellería de Medio Ambiente por toda Galicia, creo que non podía ter outro sitio donde quedara máis acaído que aquí en Porto do Son para terminar de completar, como ben decía, esta fachada marítima que é exemplo para toda Galicia. O importe da actuación ascende a preto dos 263.000 euros, dos cales o 70% serán aportados pola Consellería de Medio Ambiente e a cantidade restante será asumida polo Concello sonense.